Os prezos do peixe e marisco cotizan á baixa nas últimas semanas na lonxa de Ribeira, onde o lirio, a sarda e o xurelo lideran as ventas. Falamos co administrador da lonxa, José Manuel Orellán. A volta a Ribeira dos barcos do cerco que estaban desprazados no País Vasco fixo recuperar as descargas de sardiña na lonxa, que xunto á apertura da campaña marisqueira da Ameixa recupera a venta de varias especies. O que non recupera son os prezos. Empezaron os barcos grandes do cerco que estaban no País Vasco, na parte da Coruña, avisa a vender aquí. Esa se nota un poquinho máis de ambiente, por menos a mañá, que estaba todo isto un poquinho morto. Ainda que os precios da sardiña, do xurel que están traendo, chincho, medianillo, tamén teñen un cabalón e unha pouca sarda, non son alá demasiados. Despois temos a ameixa. A ameixa está se vendendo tamén a un precio un pouquinho baixo. Abriron prácticamente en outras zonas, aínda que acabase de detectar o cierre da zona 2 portosina. Está ao lado da nosa. Moito me temo que ao largo da semana seguramente poda pechar a ameixa. E o arrastre está se comportando ben, solo con precios, bueno, pues, un pouquinho baixos. Hai bastante lirio, bastante pescadilla, e os precios non son moi altos. Agárdase un repunte no prezo da sardiña coa chegada do San Antón que se celebra en Portugal. Alí as grandes firmas de supermercados venden o produto ao mercado na lonxa ribeiresa. Home, esperemos ahora unha pedra boa de saber como vai a estar económicamente o San Xoán, que en Portugal celebra non como se fora aquí, ou San Antonio, que en Portugal celebra non como se fora aquí o San Xoán. E sole repuntar moitísimo o prezo da sardiña. A ver se subo un pouquinho. Co polbo en vez de acento la vedada por zonas, son moitas as especies que se subastan en Ribeira procedentes de outras zonas, como o percebe de Porto do Son ou a Ameixa da Pobra. No, temos pechado polbo, acentola está por cachos, que se oitra, de Corrubedo para baixo non podemos, de Corrubedo para arriba sí, ainda que como prácticamente toda a flota de Fisterra para baixo, Corcovión, Uxía, Finisterre, Muros, Noia, Portosín, Porto do Son, veñen vender aquí, pois siga vendo centola. É a verdade que ten un precio bastante bo. Percebe do Son, siguen vendendo aquí os do Son, os da Guiño venden o percebe en a Guiño, é a súa ameixa. Están vindo tamén, como novedad, xa levan casi un mes, os mariscadores da Puebla, tanto mariscadores a flote, as mulleres, como os homens, como as mariscadoras que van a pé, e veñen vender aquí. Prácticamente, creo que aumentaron o precio medio do que tiñan na Pobra en 3-4 euros, din eles. E, bueno, notouse que hai variedad para e precio bastante aceptable, tanto de japónica, que pasou de ir a 6-7 euros, ou vai a 10. A meixa rubia, babosa, meixa fina, berberecho, e navalla tamén, e navalla de tres sitios, navalla de Dosón, de Muros Noia, zona 0804, navalla de Ribeira, 0904, navalla de Palmeira, 0904, e navalla da Puebla, 0905. Nestes días tamén se subasta en Ribeira a merluza do Pincho, procedente de Avilés, onde está a traballar a flota deste porto do Barbanza. Porén, todavía non hai especie que desbanque a sarda, o xurel e o lirio, cuso volume de venta supera a calqueira outra especie na lonxa máis importante da comarca. No que vai de ano descargáronse nesta rula 4.723.028 kilos de lirio e preto de 2 millóns de kilos de sarda.